A actuación iniciada esta semana é a primeira fase dun proxecto máis amplo, que busca, en 3 fases, a renovación total das luminarias de todo o paseo marítimo rianxeiro, para garantir así o seu uso e disfrute por parte de toda a veciñanza durante todo o ano, en condicións de seguridade. O proxecto, no seu total, conta cun orzamento duns 90.000 euros. Esta primeira fase permitirá renovar o tramo comprendido entre Setefogas e a Carballeira. As luminarias actuais sustituiránse por outras de maior eficiencia enerxética que empregarán tecnoloxía LED, o que suporá ademais unha diminución considerable da factura eléctrica. Son 3 fases de aproximadamente 30.000 euros cada unha delas e que, insisto, esperamos que nos próximos meses, nos próximos anos, nos permitan acometer esta renovación completa das luminarias do paseo marítimo, unha actuación necesaria por varias razóns. En primeiro lugar, porque vamos a aproveitar para cambiar o tipo de iluminación, pois unha iluminación moito máis efectiva, moito máis amable, además no entorno no que está, é máis sostible, porque empregaremos tecnoloxía LED, non? Dende o Concello ven necesaria esta actuación despois de moitos anos en realizar tarefas de mantemento nel. Unha actuación que se fai necesaria porque despois de tantos anos que está o paseo marítimo feito e que tantos anos que ten estas as luminarias que imos cambiar postas, pois apenas se fixo un traballo de mantemento das mesmas. A día de hoxe son moitos os tramos os que están en absoluta penumbra, o que dificulta ou prácticamente imposibilita o uso do paseo, particularmente pois nas épocas do ano no que as horas de luz son menos, non? Entón, con esta actuación que vamos levar a cabo, pois vamos resolver, insisto, en 3 fases esa problemática, cambiar a totalidade das luminarias e que o paseo marítimo pois sea un entorno moito máis seguro para poder empregar en todo o ano, non? Quedan por diante moitas outras tarefas, non, que teñen que ver co paseo marítimo e cuxa situación actual obedece tamén a esa falta de mantemento durante moito tempo, non? Falamos da cuestión de mobiliario urbano ao longo do seu percorrido que necesita tamén melloras, falamos do propio firme do paseo que tamén en determinados sitios pois dificulta o tránsito por pedras e demais que se van levantando. Procuraremos pouco a pouco ir atendendo tamén a estas demandas.